A loitar o único camiño, a loitar o único camiño. Esta é o Estado capitalista, o único terrorista é o Estado capitalista, o único terrorista é o Estado capitalista. Contra a represión, a nosa rebelión. Contra a represión, a nosa rebelión. Contra a represión, a nosa rebelión. Terrorista que, democracia onde? Terrorista que, democracia onde? Terrorista que, democracia onde? Terrorista que, democracia onde? Queremos velas fora, as presas. Agora queremos velas fora, os presos. Agora queremos velas fora, as presas. Agora queremos velas fora, presos. Agora queremos velas fora. É o capital. É o capital. E a súa violencia agora e sempre resistencia contra o Estado e a súa